O acto de hoxe intentaba que reflexionemos sobre a catástrofe, a enorme catástrofe que estamos provocando fundamentalmente no medio mariño, aínda que non só no medio mariño, cos vertidos incontrolados, sin reciclaxe, do que é o plástico. Temos con nós dúas persoas que fixeron deso a súa actividade, a súa intervención como no medio ambiente, e iso vai nos dar pistas sobre se é posible ou non facer combate contra esa polución masiva que estamos generando. Despois preséntovolos, pero quero presentarvos non porque o coñecedes e, en todo caso, teria que presentarnos el a todos nós. Temos tamén hoxe a Emilio Insua, que seguro que o coñecedes, e está aquí por unha actividade pouco frecuente de Emilio en Viveiro, e é unha actividade que ten que ver co compromiso que adquiriu Emilio cando, sobre todo, dende que se radicou nas Rías Baixas por razóns de traballo, coa cultura marítima e fluvial. Emilio é o coordinador da revista Nova Ardentía, que é unha revista especializada en cultura marítima e fluvial, e é unha publicación que sae ao abeiro da Federación de Asociacións de Cultura Marítima e Fluvial. Será Emilio que dé paso despois a presentación desa revista, e antes vou vos presentar a Óscar García e a Gabriel Bonhausen, moi parecido a eso. Pero antes vou vos dar algúns datos que eu creo que son de interese e sobre os que deberíamos reflexionar todos. Como sabedes, o plástico inventouse a finais do XIX, aínda que non foi utilizado masivamente na industria ata aproximadamente o ano 1950. En 60 anos, que non é nada na historia da humanidade, é menos de un segundo de vida na expectativa de vida dunha persoa ao longo de toda a súa vida, causamos o maior desastre da nosa historia, o maior desastre medioambiental. Actualmente hai 8.300 millóns de toneladas de plástico espallado polo noso medio ambiente. Deles, 6.300 millóns convertémolos directamente en lixo. Iso quere dicir que non pasaron nunca por ningún sistema de reciclaxe eses 5.700 millóns de toneladas de plástico. Moito deste plástico tirámoslo directamente sin pasar por un contedor. Ao mar, sí, pero tamén noutros lugares, montes, vales. Hai xente que cree que a maioría do plástico que está no mar é directamente responsabilidade do que tiran os mariñeiros dende os barcos. Non é certo. A maioría do plástico que está no mar chega ao mar dende os ríos ou dende terra directamente. Iso non quere dicir que os mariñeiros aínda non deixaran de tirar plástico ao mar, siguen tirando plástico ao mar. E do resultado do traballo no mar, aparellos, cordas de batea, etcétera, siga habendo moito plástico no mar. O mar é xa o gran contedor do lixo da nosa civilización. Pero pensad unha cousa. Antes decíamos que foi a partir de 1950 cando se empezou a tirar, a fabricar lixo industrial que chamamos plástico, pero, sobre todo, a inmensa maioría, o 90% do plástico que hai hoxe incontrolado nos fondos dos océanos, nos ríos, nos vales, nos montes, ese 80% dese plástico fabricouse nos últimos 15 anos. E isto debería ser un dato que nos fixera de verdad preocuparnos moi seriamente. O plástico tarda mínimo 450 anos mínimo en degradarse biolóxicamente. Pero moito do plástico que hoxe estamos tirando indiscriminadamente por aí non se dá biodegradado nunca. Se hoxe collemos un puñado de area de calquera dos areais das nosas ribeiras, a metade posiblemente sexa xa microplástico. E ese microplástico, esas partículas de plástico, están sendo tragadas no mar por peixes e pode perfectamente chegar ao consumo humano. Todo isto debería facernos reflexionar, insisto.
Xunto co cambio climático, o lixo relacionado co plástico é o gran desastre medioambiental, a gran catástrofe da nosa sociedade. E somos responsables nós, todos e cada un de nós. Cando deixamos por aí unha botella de plástico, cando tiramos un mechero despois de consumir o gas, cando, en fin, cando de calquera maneira soltamos ese lixo que hoxe é tan masivo. Non me estendo máis, temos dous especialistas, eu diría máis que especialistas, dous activistas na loita no combate contra o plástico. Por un lado, Óscar García, está á miña esquerda, é surfista, é un combatente contra a polución que arrasa areais, montes, ríos e ribeiras. Óscar é unha desas persoas que non pode pasar a carón dunha botella de plástico, este onde este, sin botarlle a man e levala cando menos a un dos contedores amarelos que non abundan todo o que deberían, pero que están aí. Óscar é tamén un educador social, deses que seguramente non cree que sexa posible reeducarnos aos adultos. Eu creo que, de alguma maneira, que nos explique el, perdeu a fe en nós, nos que xa temos unha certa idade. Óscar cree que hai que centrar todo o traballo de educación nos pequenos, nos miúdos, nas nenas e nos nenos. Si queremos ter un futuro que medioambientalmente sexa mellor que o panorama actual. Óscar está preocupado cos residuos plásticos e para iso o que fixo foi unha máquina que el, de alguma maneira, creou como modelo de outras que veu en outros lugares, e esa máquina caseira o que fai é triturar plástico, restos de envases, etc., e convertelos en escamas. Con esas escamas, logo é posible fabricar fío ou outras cousas. En todo caso, é unha maneira, un exemplo de que é posible combater esa peste. Óscar está aquí porque ten un proxecto que el fixo realidade e que pode axudar a que o futuro sexa un chisco mellor. É activo na organización COGE3, na que comparte preocupacións e batallas pola calidade de vida e do espazo natural. Óscar García, de Ribadeo, pero veciño de Viveiro. Gracias a vos por estar, pero sobre todo a él por aceptar dar a cara para falar destes asuntos, porque unha cousa é ser activista e outra cousa é ter a valentía de subirse aquí e de explicar o que ti pensas, no que ti crees. Gracias, Óscar. Bueno, non estou acostumado a falar con micrófonos, non, dame vergoña. De todos esos datos que dixeches, que son bastante preocupantes, poderíamos engadir bastante máis, non? De cal non é o tema de que eu colle unha botella de plástico, sabes? Eu non uso plástico. Non uso plástico porque te das conta do problema que hai. Agora mesmo estamos aquí, estou vendo, por exemplo, esta botella. O problema non é que se use esta botella. O problema é que esta botella non se pode reciclar. Porque estamos engañados, vivimos nunha sociedade corrompida. Eso sabédelo todos os días na televisión, temas políticos, temas tal, pero unha das cousas que me chama a atención é, por exemplo, pois, como se xestionan os residuos no noso país, non? Bueno, en España. É increíble que sigamos confiando nese sistema. Digo que isto é imposible reciclar porque aquí onde vedes tedes 5 tipos de plástico distinto. Ninguna empresa vai garantizar unha reciclaxe óptima deste produto. Porque non pode, porque é moi caro. É carísimo. E as máquinas que fixen para traballar con uns nenos que necesitaban uns robots educativos e non tiñan cartos para comprarlos, eu diseñei esas máquinas e fixen unhas máquinas que transforman a basura marina en filamento para impresoras 3D. Deu moito traballo, pero bueno, eu sí que se pode facer, porque querendo podese facer todo. Pero o problema grande foi cando empecé a triturar o plástico. Cando me din conta de que non podo mezclar dous tipos de plástico distintos porque non alcanzan, son diferentes puntos de fusión, a súa polimerización é distinta, e non valía. Entón, cando te das conta de por que está pasando isto. Eu sempre digo que o plástico é o mellor invento da humanidade. É o mellor invento da humanidade. Meu avó, bueno, ahora morreu, pero estuvo vivo moitos anos gracias a unha peza de plástico. O problema que hai é que o usamos mal.
Non podemos comprar unha botella de agua, desde logo para min é a cousa máis increíble que hai. Ahora mesmo, mentre estou falando, en un minuto prodúcense no mundo 8 millóns de botellas de plástico. Eu jamás beberei botellas de agua envasada ni nada, non? Pero o que non pode ser coller algo, beber unha botella, por exemplo, en 2 minutos e tirala. E cando el fala de os 450 anos, é algo estimado, non se pode saber porque realmente non pasou a vida de unha botella que lle dé tempo a degradarse, non biodegradarse, degradarse. Porque se fora unha biodegradación sería algo natural, isto non é natural. Para que se biodegradara teríamos que volver a transformalo en un combustible fósil, por exemplo. Pero claro, aquí temos o problema. Isto que vedes aquí é un tipo de plástico. Se sacades, eu recomendo, cando cheguedes a casa, porque vos vou marear moito, non me gusta, sacades o tapón da botella e mirades un número que leva, vale? Leva o número 3. Isto é un HDP, un plástico de alta densidade. Pero se mirades debaixo, ten un número 1. PET, é un poliestileno, é un teralfarato, é outro tipo de plástico. Pero que despois temos aquí, este é un polietileno de baixa densidade. Pero que despois temos aquí outro plástico, bueno, este é papel. Outros tenen un fil, vale? Entonces, aunque metas no contenedor amarillo, o contenedor amarillo é, xa, además, creo que algún me conocerá por o vídeo que non lle gustou nada a Feijóo e aos seus amigos aquí na parte de Carlos V, cando se fixo a campaña que tamén incluíron a Viveiro por o tema de Coembes, que xa é unha corrupción tremenda, pero bueno, eso son outras cousas que non son para falar aquí. O problema é que metemos isto no contenedor amarillo, pero non hai unha xestión real. Non pode habela, porque as empresas que controlan os residuos, entre las, bueno, Ecoembes, non sei se sabedes o que é unha sociedade anónima sin ánimo de lucro, que é quen controla todo isto, porque isto é deles, isto non é noso, isto pagámolo, como pagáis agora as bolsas de plástico, pero é deles, pertenceis a eles. Non poden gestionar isto, porque canta man de obra faría falta para separar un papel, separar un tipo de plástico, separar outro tipo de plástico e outro tipo de plástico. Teríamos que separar estes 4 tipos de plástico que só vai en unha botella de auga que usaches 15 minutos da túa vida para poder reutilizala. Ese é o grave problema, o mal uso que lle estamos dando. Despois extrañámonos que haxa lixo nas praias, lixo nos camiños, lixo... Aquí no Penedo do Galo atopamos un motor, esta semana, un motor dun coche. Está aí. Extrañámonos. Debido á mala conciencia que ten a cidadanía, sobre todo eso, e aparte tamén a pouco empeño que se pon, non? Moitas veces se fala de modelos que Gabriel pode comentarnos mellor, por a súa cercanía, modelos que hai en Alemanha, modelos que hai en Suiza, donde a reciclaxe vai unida á responsabilidade cidadá. Mentres eso non pase en Galicia, empecemos xa a falar de Viveiro, que agora... Mentre non pase no noso pobo, que nos fagamos todos partícipes de este problema, vai seguir avanzando, non? É triste, a verdade é que desilusiona moito, pero temos que ir pouco e a pouco, non? Estas conferencias, estas charlas que se organizan son moi útiles, porque moita xente non coñece o problema, moita xente compra sin saber, porque é cómodo, non? É cómodo chegar ao supermercado e comprar todo envasado, hasta nos venden naranxas peladas. É cómodo. É unha tontería moi grande, pero é cómodo, non? Pero non nos damos conta realmente do dano que estamos facendo, non? Entonces, eu estou aquí para todo o que irades preguntar e todo eso que fale un pouco Gabriel, porque senón eu podo estar falando desto, podo vos aburrir. Entonces, prefiero non aburrirvos. Bueno, volverá Óscar a falar. Hai situacións que son realmente sorprendentes. Os que somos da Beiramar, os de Viveiro, os das Rías Baixas, eu son do Grove, Gabriel leva moitos anos xa na Illa da Arousa, ás veces sorprendémonos de turistas que chegan e din, ou nativos, que tamén, esta praia está sucia. Está sucia porque hai algas, porque hai restos orgánicos, mariños, na praia. E iso chamanlle estar sucia. Non lle molesta todo isto que hoxe temos aquí a maneira de denuncia, digamos, non? Eso non molesta. É dicir, e non molesta,
ir á praia, levar a merenda dos rapaces, a da parella, a das cuñadas, todo eso, e levamos todo, o parasol, a neveira, a toalla, o cesto, todo. Pero o que queda ali é a bolsa, eso sí, moitas veces metido todo dentro e atada, pero queda ali. Xa virán a limpar os do Concello, xa verá quen queiran. Eso non é suciedade, eso non é porquería. A porquería son as algas do mar. A isto, entre outras cousas, dedícase Gabriel von Haudelhausen, o apelido ás veces é complicado, pero creo que vou máis ou menos acertando. Gabi, que como a coñecen todos e todas as veciñas da Illa da Arousa, veo a Galicia cando era unha nena, sigue sendo unha muller moi nova, como vedes, pero veo a Galicia casi como unha nena, e a limpar as praias, das praias, os restos do Prestixe. Aquí fixo amizades, aquí namorou, aquí quedoulle o corazón e volveu. Volveu para radicarse, seguramente por moitos anos, na Illa da Arousa. Quenes non coñezades a Illa da Arousa, decirvos que non tivo ponte ata hai aproximadamente 25 anos, creo, máis ou menos, non tivo ponte, é dicir, e realmente a ponte hoxe son 2 km e pico, casi 3 km, por tanto, pensade nas condicións difíciles de vida de unha poboación que tiña hai 30 anos aproximadamente 4.000 e pico de persoas e que vivían sin estar directamente conectados co mundo que decían eles, non? Coa península. Hoxe teñen esa ponte, pero a Illa da Arousa ten unha serie de particularidades. Entre elas, é un concello moi pequeno en extensión, ten aproximadamente 7 km cuadrados, é un sitio realmente moi pequeno. Foi o último concello de Galicia en acadar a segregación do territorio do que antes formaba parte, de Vilanova de Arousa, pero ten moita poboación. Ten hoxe aproximadamente 5.000 habitantes, creo que non chega a eles, pero anda aí, e a metade, máis ou menos, do territorio é un parque natural, o Parque Natural do Carreirón. Ademais de ser un lugar fermosísimo, moi rico en recursos mariños, bateas de mexillón, cunchas bivalvos nos areais, etcétera, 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 é un lugar que recibe no verán algo así como 6 veces a súa poboación normal. Por tanto, eso xera unha cantidad de problemas medioambientais tremendos. Gabri é a responsable desa competencia no seu concello, que, como vos decía, dalle moita guerra. Ela emprendeu campañas moi eficientes de sensibilización, de recollida de polución a base de voluntariado, de erradicación dese manto colorido que representan esas plantas exóticas que son invasivas e altamente destructivas para a nosa flora. Coa Universidade de Santiago e a Sociedade Galega de Estero Natural está desenvolvendo un programa de identificación, localización e combate a esa peste que coloniza o territorio. Depende das zonas, chamanlle de varias maneiras. Creo que lingua de gato, mellor chamavos de alguma maneira tal. Uña de gato, tal. Bueno, dependendo un pouco das zonas, chamanlle de varios sitios, de varias formas. Pois ela teñe declarada a guerra ao que ela lle chaman esas aliens invasores que colonizan e destruen boa parte da flora do litoral. No fermosísimo lugar da Illa da Arousa vive fundamentalmente dedicada ao medio ambiente. Pero está preocupada polo medio ambiente per se, pero tamén polo medio ambiente como xeradora de recursos económicos para a xente. Ela desenvolve profesionalmente un traballo de labores educativos noutro lugar fermosísimo que se chama Siradella, no Concello de Grove, onde hai unha aula a natureza. Pois esta é Gabriel von Haudelhausen, que leva xa uns anos vivindo entre nós e hoxe é a concelleira de Medio Ambiente da Illa da Arousa. Ela tamén é outra especialista non en grandes discursos, sino en tomar medidas e accións concretas contra este andacio que supón o plástico e as plantas colonizadoras. Gabi, todo teu. Todo meu, coio o micro tamén. Boas tardes e gracias por la invitación e por la introducción que sona moi ben. Pois sí, son Gabi da Illa de Arousa, agora cheguei aquí xa van unos anos e
agora levo 3 anos ali na Ilha de Arousa na función da Conselleira de Medio Ambiente e, como ben contaches, que é un lugar fermosísimo, temos, según como contas, 70 ou 80 praias preciosas e ben queridas por moita xente que ven no verán. Non tanta xente, é como triplicar a poboación no verán en Picos, pero, bueno, temos moitas praias e entón, dentro da ría de Arousa, recibimos tamén moitísimo lixo que nos ven do medio marino, pero non é que o mar o poluzca, non? Para falar do tema, non das exóticas invasoras, como tamén agora mencionaches, eso é outra loita, non tan guerra, non? Que non lle pegamos tiros ás plantas, pero estamos aí para acalar esa problemática das exóticas invasoras tamén. Pero hoxe estamos aquí para falar dos plásticos, non? Do lixo marino, do lixo dos plásticos que nos contaminan o medio ambiente e eso é unha problemática tamén na ría de Arousa como aquí, como en todos os sitios prácticamente nese planeta tan sufrido por as nosas actuacións, sexan así a vida normal que en donde creamos residuos ou a vida profesional, que tamén é moi fuerte a problemática na ría de Arousa, a actividade pesqueira, a actividade de cultivar mexilón, ou a poner nasas, a actividade de vivir dos recursos do mar, non? Ali a ría é moi doada, moi rica, e vivimos disso. Na Arousa a xente, non? Vai ao mar, vive das bateas, e tal. Hai moitísima actividade e é verdade que non a grande rasgo polo planeta non é a maioría dos residuos, pero polo que recollemos nas praias da illa, sí que moitísima cantidade resulta da actividade profesional no mar, non? Por eso truxen algunos exemplos ali, un acuario que podemos tamén darvos para tocarles algo tamén en esa charla, non só sea escoitar. Si queredes pasar para ver. Temos un proxecto que é moi parecido ao proxecto de logo nos contarás, non? Tamén cos centros de ensino e con xente do povo organizamos limpezas na praia e o centro de ensino xa por sí organizou unha iniciativa moi bonita que son os Water Watchers, pero teño que desilusionar un pouco. Sí, pero sin querer desilusionar, tampouco é unha historia de grandes logros. Lógrase concienciar, pero faltan moitos pasos que hai que dar para realmente enfrentarse con esa problemática e cambiar algo. Os propios profesionais da illa, os pescadores, os bateiros e bateiras, que tamén hai mulleres, sí que por mi impresión conciencianse cada vez máis e tamén turistas, falando de turistas que deixan restos da merenda na praia, é moi fácil, non? Botar as pelotas para fora. Sigue habendo, pero me dá a impresión que sí que a sociedade está avanzando en iso, pero sí que queda moito para facer e solo con conciencia non é pouca, a conciencia non é pouca, pero andando en iso xa uns anos teño a impresión que non podemos parar solo en iso, non?
temos que ir a máis e cambiar procesos. A planificación desta charla gustoume moito e teño unos apuntes. Gustoume moito por esa complejidade que dales allí, ¿no? Preguntando por las consecuencias, que son as consecuencias de esta problemática, que son medidas de prevención que pode haber e que é o planeamento de intervencións. Entonces, fixen un pouco, son moi poucas cousas, e me gustaría que chegamos a falar entre nosotros, ¿no? Nós temos os micrófonos, temos o poder aquí, pero falamos, ¿eh? Por favor, que nos entendemos e que nos escoitamos. Entendémonos, bueno, eso é a parte. Que encantada tamén que me deixades falar con ese ese galego un pouco raro, que non fun tan nova cando cheguei aquí, pero, bueno, encantada. As consecuencias. Vemos as consecuencias dese problemón que temos os plásticos dos residuos, que o mar cada vez parece máis un basurero que ese mar que todos temos na mente cando pensamos no mar, ¿no? E estos residuos, como ben contaches, acaban na cadea trófica cando se trata, ¿no? de microplásticos. Esto afecta a nosotros cando chega a cadea trófica aos nosos estómagos, e tamén afecta os nosos bolsillos cando estamos vivindo de este recurso, que estos recursos que nos trae o mar, si xa non se pode consumir, de que vamos a vivir, ¿no? Aparte de que vamos a comer, que vamos a vender na plaza. Pero aparte de eso, xa antes empeza un problema tamén coas pezas grandes que pode haber, como tamén son estos residuos da actividade pesquera. Si temos cachos grandes de rede e tal, que son unha gran cantidad, isto afecta a moitísimas especies marinas, sexan aves, sexan peixes, sexan baleas, bueno, moitísimas especies que se ven afectados por eso, e moi gravemente, e eso, aínda non chegase a nosotros, este problema está ali todos os días para moitísimas especies, xa, e bueno, unha cousa moi grave con lo que temos esquilmado o mar xa, nos ven en riba. E para algunas especies tanto que por ingerir plásticos pasan fame, ¿no? Hemos visto estas fotos, estas imágenes de estómagos de aves que murieron, que están cheos de plástico, aves que dan de comer a sus crías, plástico, y estas cosas que son difíciles de soportar cuando lo ves, ¿no? As medidas de prevención as medidas de prevención, como dixo Óscar, evitar, non crear tanto en ese sistema de reciclaxe, que é importante reciclar, claro, pero antes de reciclar, ¿sí? Separar. Sí. O pobo non recicla, porque non temos esa capacidade inventiva que tiñan antes nosos avós, que usaban todo, reutilizaban. Ese é perdona que te interrompa, pero que un dos problemas que hai hoxe en día é que estamos empregando termos que están errados. Cando nos dicen que tirar o lixo no contenedor amarillo é reciclar, iso é unha verdadeira mentira. Non estás reciclando, estás separando, estás facendo traballo a unha empresa, que hai que seguir facendo, sempre digo, hai que seguir facendo, porque é o sistema que temos, pero é separar. O agallá volvéramos a reciclar, o agallá compráramos algo, utilizáramos, e que puidéramos volver a utilizalo na nosa vida cotiá. E ese é un dos problemas que temos que seguir e que perseguir. Perdón, No, pero trata disso. Eu quería solo mencionar esa idea da economía circular, que falase moito, pero aínda non estamos acostumbrados a iso.
a economía circular es una palabra por una idea que es completamente diferente a nuestro modelo que tenemos ahora mismo, que se puede llamar una economía lineal que tenemos de productos de un solo uso y tirar. Y la generación de residuos no está contemplado. No invento los productos, no pensamos en la generación de residuos que significa y que son los problemas que estos surgen después y bueno, ya lo arreglaremos si trae a futuras generaciones. Pero no, tenemos que replantear los nuestros consumos, los nuestros maneras de producción para llegar a un sistema circular que no cuenta con tanto receito de recursos, sino que vemos todo como un recurso y que nos preocupamos desde el principio o qué pasa con los residuos o cómo hago para que no se llenen estos residuos. Una medida general será respetar el medio natural, ¿no? Verlo como es y no pensar que o mar o río o traja todo y luego ya como no movemos ya está. Pues el planeamiento de las intervenciones, que también era la tercera cosa de que íbamos a hablar hoy, me parece hay que planear las intervenciones desde diferentes posturas. A ciudadanía, bueno, somos todos responsables de nuestros residuos que generamos, entonces allí como consumidores ya tenemos mucho poder. Los productores dos materiales, o que dicen, ya tienen que pensar desde un principio en cómo hacer para no generar estos residuos y a política. No meu caso tamén é o meu, pero nun lugar moi reducido, 7 kilómetros cuadrados, pero da política temos que esperar unha legislación e un control de esta problemática que vai moito máis a fondo e despedirnos tamén de estos modelos que crean un novo mercado de estos residuos en vez de mirar cómo evitarlos, ¿no? Bueno, esas eran así ideas que puedo aportar y espero que hablamos de todo eso un pouco entre todos. A min chama a atención que incidan en que, como sociedade, como persoas, causantes do desastre, temos tamén nas nosas mans empezar a crear fórmulas para que, polo menos, o impacto e o residuo aminore. Como o que decía Óscar e o que decía Gabi. Ti podes escoller entre beber agua comprada nunha botella e o uso desa botella durou 15 minutos ou podes consumir agua directamente da billa, que está magnífica, controlada polo Concello, non só polo Viveiro, por todos os concellos, por sanidade, en definitiva, e, por tanto, non tes esa necesidade. E hai medidas, e os gobernos teñen que implicarse nesas medidas. Por exemplo, o goberno vasco acaba de sacar unha lei que obriga a todos os restaurantes, e sabedes que a cociña no País Vasco é moi importante, que obriga a todos os restaurantes a ter en cada mesa, antes de que se senten os comensais, unha xerra con auga. E esa auga non poden cobrala. E é auga directamente da traída municipal. Por tanto, claro que hai medidas. Non tes por que consumir botellas de auga cada 2x3, tal. Eso debería ser unha excepción, un caso absolutamente excepcional, nunca a norma. Pois hai xente que xa non lle sabe ben a auga da villa, sábelle mellor a auga de Solán de Cabras ou de non sei quen. Vamos a integrar a Emilio neste acto para que non pareza que son dúas cousas distintas e despois damos paso a palabras. Eu a Emilio non vos vou presentar, renuncio a presentar a Emilio Insua en Viveiro, faltaría máis. Sabedes todos a súa traxectoria, sabedes que é profesor de ensino medio en este momento nas Rías Baixas, sabedes que é doutor en filoloxía, sabedes que lle dedicou a personaxes de Viveiro gran parte do seu esforzo intelectual, os irmáns Vilar Ponte, etc., Maru Xamallo, etc., etc. Pero eu si quero facer unha mención especial a un traballo que me parece absolutamente descomunal, o que lle dedicou recentemente en 2 tomos
a un escritor de Viveiro, o escritor viveirense Xoán Plazo Viri. Dous tomos impresionantes de unha figura que estaba absolutamente ignorada, descoñecida, ata que Emilio decideu dedicarlle os seus esforzos a esta figura. E non só os dedicou a esta figura, tamén, de alguma maneira, homenaxea ao seu pai, un bibliófilo, un amador dos libros como obxecto, como obxecto de culto, pero tamén dos libros como contedores de cultura. Ao pai de Emilio, Emilio Antonio Insua García, Emilio dedicoulle esta biblioteca de estudos viveirenses co que se inaugurou esta obra en 2 tomos. Virán outras detrás, seguro, e nada, decirvos que Emilio hoxe está aquí para presentarvos unha revista da que ele é o coordinador. A revista titúlase Nova Ardentía, ten que ver coa cultura marítima e fluvial, é unha revista extraordinaria, hai números aí despois se queredes velos, e Emilio, como coordinador desa revista, aceptou enseguida cando lle propuxemos vir aquí a este acto a presentarvos a revista, porque nunca di que non a vir a Viveiro, claro. Gracias tamén, Emilio, por estar aquí. Moi ben, pois boas tardes e gracias a Antón por estas palabras tan amables. Bueno, excuso decirvos que estou na miña casa, estou en familia, ademais literalmente, que teño moitos familiares entre o pouco público asistente, por desgracia debería ser máis xente, porque isto que nos contaron afectanos a todos, non só os que viven do mar ou que teñen relación directa co mar, porque ao final, máis ou menos directamente, máis ou menos inmediatamente, todos acabamos sendo consumidores e disfrutadores do medio mariño, das súas maravillas, dos seus alimentos, etc. Bueno, eu vou vos falar de outro tipo de contaminación, para empezar. Unha contaminación ao mellor menos concreta, menos palpable, desde logo menos estarrecedora que esta, do plástico no mar, pero que é unha contaminación tamén moi poderosa, moi terrible, que custa moito combater e vencer, que é a contaminación do esquecemento e a contaminación da desvalorización do propio. E esta revista, Nova Ardentía, naceu para loitar contra esas dúas contaminacións do esquecemento, do descoñecemento, da desmemoria, do menosprezo, por unha parte, non a única, pero unha parte moi importante do noso pasado colectivo, do noso pasado como comunidade, como pobo, como sociedade, mesmo como individuos, como membros de familias, non? Entón, en Galiza, supoño que noutras partes tamén pasará, existe así como unha certa tendencia a ignorar, menospreciar, esquecer, arrombar no fallado das cousas vellas e inútiles a memoria do mundo do que procedemos, non? Da sociedade como era no tempo dos nosos pais, dos nosos avós, dos nosos bisavós, e, polo tanto, non pomos en valor, nin subxectiva, nin obxectivamente, todo ese caudal, todo ese tesouro de patrimonio que é un patrimonio material, porque creou obxectos, inventou, é un patrimonio tamén inmaterial, porque nos dota de sentimento, nos dota de raíz, nos dota de pertenza. Nós non caemos aquí da estratosfera. Nós somos seres humanos, continuadores dunha cadea que ven de moi atrás, que vivimos nun medio natural, que nos relacionamos con ese medio e que temos que tirarlle, diríamos, proveito para a nosa propia supervivencia e para o noso propio benestar. E non é indiferente que o fagamos con respeto ou sin respeto, que o fagamos depredando ou garantindo a sostenibilidade. E a cultura tradicional, mariñeira, pescadora, e fluvial tamén, de Galiza, en moitos sentidos, é unha cultura moi moderna, aínda que a xente ou moita xente considere que é un resto do pasado. Vesme falar de dornas, vesme falar de traíños, eso que ten que ver co hoxe. Pois ten que ver co exemplo de sostibilidade, de como se construían artesanalmente unhas embarcacións, uns aparellos, que pescaban dunha maneira que garantía o futuro dos fillos e dos netos. E non se pescaba para esquilmar, e non se pescaba para convertir despois aquilo nunha fariña para cebar non se sabe que animal. Era outra mentalidade, era outro mundo, seguramente con hándicaps tremendos de benestar, de falta de benestar, condicións de hixiene, condicións das vivendas, que non son envexables, que non se trata de volver a iso,
pero precisamente porque se creou todo este mundo construtivo de barcos, aparellos, técnicas de pesca, sabidurías sobre o tempo meteorolóxico, sobre as postas do peixe, etc. Nunhas condicións tan duras, aínda o tiñamos que valorar máis. Hoxe, aínda lle tiñamos que dar un valor engadido, é dicir, como xente que non tiña ordenadores era capaz de coñecer onde estaba o peixe, se non había sonar, nin radar, nin tal, non? Bueno, pois para falar deste mundo, desta cultura galega mariñeira, marítima, que fala de barcos, que fala de conserveiras, que fala de fábricas de salga, que fala de construcións, arquitectura das vilas e dos portos de mar, que fala de muelles, que fala de embarcadoiros, que fala de velas, de relingas, de estachas, de toletes, naceu en 1993, despois dun encontro na localidade de Ribeira, na Ría de Arousa, na banda norte da Ría de Arousa, a Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial. É un conxunto de grupos locais, de ámbito local, de moitas vilas costeiras do país, ben é verdad, a inmensa maioría delas das Rías Baixas, da zona sur de Galicia, da zona costeira sureña, menos nas Rías Altas, que quixeron primeiro, rescatar as embarcacións tradicionais que estaban en proceso de desaparición, que xa non se construían ou que xa non navegaban polas rías. E pouco a pouco, un ano nun sitio, outro ano noutro, outro ano noutro distinto, foron recuperando moitas das tipoloxías de embarcacións tradicionais que hai 100 anos enchían, diríamos, as nosas rías, os nosos mares, coas súas velas e cos seus remos. Racús, traiñós, dornas, gamelas, etc. Por outro lado, poñer todo iso en valor, porque detrás desa embarcación hai un maestro carpinteiro que a construe. Detrás desa embarcación hai uns tripulantes, un patrón, un armador, que pode contar a súa historia, como era, como se vivía, como se facía. Detrás dese patrón, dese mariñeiro, dese armador, hai unha familia que seguramente colaboraba en todas as 1000 tarefas que había que facer ao longo de todo o ano para que esa actividade fose sostible. Por lo tanto, recuperar a memoria dese mundo. E, en terceiro lugar, proxectar esa memoria para o noso presente, dándolle novos valores, dándolle novos usos. Un deles, clarísimo, que o saben ben os portos de mar onde se cuida este aspecto da cultura marítima, o aspecto recreativo, o aspecto turístico, lúdico, que bonito pasear, verdad, pola Ría de Arousa un día de verán nunha dorna á vela. Ou que bonito poder visitar un museo como o Museo de San Cibrao do Mar, onde ves maquetas de barcos, onde ves caricolas, onde ves esqueletos de balea, onde ves, etc. Atrai turismo, verdad? Hai xente que se ven a Galicia quere comer marisco, quere comer peixe rico, pero tamén quere coñecer como é ou como foi a cultura galega. E deso, combinando todo eso, é co que desde o ano 93 existe esta federación, e esta federación cada 2 anos celebra un encontro de embarcacións tradicionais. Vai rulando por os distintos portos de Galicia. O último deles, que foi o 13º, tuvo lugar este verán pasado na localidade de Combarro, no concello de Poio, na ría de Pontevedra. E outros anteriores foron na Illa, en Cabo de Cruz, en Rianxo, en Coruxo, na ría de Vigo, etc. En Carril, en Vila García de Arousa. O ano que ven, no verán de 2019, o 14º encontro será na localidade da Guarda. E vai ser un encontro que quere combinar o mar e o río, porque é a desembocadura do Pai Miño. E nese encontro van artesáns, cesteiros, redeiras, intelectuais que escriben sobre a navegación, sobre a pesca, etc. E se comparte información, se comparten experiencias, se baila, se bebe, se come, se disfruta, se navega, para que retorne a memoria e para que retorne o orgullo da xente que viviu ese mundo, que procede dese mundo, que ten raíces nese mundo. E para contarvos moi brevemente, esta revista naceu para arroupar eses encontros, para que de alguma maneira o que se falaba nos encontros, o que se compartía, quedase reflexado por escrito. A partir dun momento dado, un moi amigo de Antón e meu, que xa desapareceu infelizmente, Luís Rei,
empeñouse el como directivo da Federación en que esa revista que era puntual collese, diríamos, un pouquiño máis de corpo, e así naceu a revista Ardentía en 2004. Cada ano sacou, ou cada ano e medio sacou un número. No cuarto número, O mar tamén ten mulleres, titulado, aparece unha colaboración dun artista de Celeiro, dunha pintora de Viveiro, que é Balbina López Santos, a que moitos coñecedes personalmente. Tamén aparece documentación sobre unha das primeiras mulleres armadoras das que temos noticia, tamén de Viveiro, chamada Dolores Centeno. E no número 6, por exemplo, este servidor escribiu un traballiño contando, en breves páxinas, todo o devir histórico do porto de San Cibrao, de onde sabedes era a miña mai Marisa, naceu miña mai Marisa. Neste número que vos presento hoxe, que é o 10, despois podedes velo con calma, hai tamén unha presencia viveirense, que é o poeta Xampla Zubiri. Nos organizamos a revista, xa desde a época en que a dirixía, que ordenaba Luís, con artigos de todo tipo de temáticas, historia, antropoloxía, economía, etnografía, etc., arredor dun tema, podendo ser, unhas veces, a presencia da muller, outra as illas, outra os tipos de barco, etc., pero despois reservamos, diríamos, a metade da revista cunha serie de seccións fixas coas que queremos ir dando máis profundidade á revista, para que non sexa unha revista na máis que para os moi especialistas, moi interesados no mundo do mar, para abrir o apetito. Entón, comentamos libros, rescatamos textos de escritores e de escritoras sobre o mundo do mar, temos unha sección que chamamos Pintores, Pintoras do Mar, onde vamos publicando reproducións de cadros, fotografías antigas deste mundo marítimo, e así, nesta ocasión, neste número 10, puxemos 3 textos do poeta Pla Zubiri, de Viveiro, un poema que se titula A Sardiñeira, que o publicou en A Nosa Terra, outro poema onde describe de maneira moi viva, moi impactante, un naufraxio na ría de Viveiro, aí nos Castelos de Covas, e outro poemiña máis, onde fala con moita empatía da dura vida que levaban os mariñeiros a principios do século XX, cando el viviu e escribiu esa poesía. E este é un pouco a presentación que vos fago desta revista. Evidentemente, se acudides a calquera quiosco, atoparedes un montón de oferta de revistas de todo tipo e condición, é verdade, e iso é bo. A sociedade é bo que teña moito onde elixir. Revistas do corazón, revistas deportivas, revistas de toda clase e condición. E é probable que non encontredes en moitos dos quioscos esta revista. Ten un circuito de distribución, diríamos, moito máis artesanal, moito máis humilde, moito menos no ciclo da economía, do beneficio, e máis no ciclo do boca a boca, do reparto a xente interesada, que a partir dese momento xa se queda, diríamos, enganchada na rede, enmallada, na rede da cultura marítima, e pouquiño a pouco vamos tecendo, diríamos, a nosa rede, vamos sumando xente, e podo vos dicir que neste momento é unha revista que non ten, dito sexa con toda a humildade precisa, comparación en ningún outro territorio da Península Ibérica, non hai ningunha revista igual en Portugal, non hai no País Vasco, non hai en Cataluña, é a única que realmente pode presumir de ser máis potente, máis bonita e máis poderosa, é Le Chasse Marine, que é da Bretaña francesa, onde realmente este movimento que aquí en Galicia representa a Federación Culturmar, en Bretaña leva moitos máis anos andando e ten unha potencia extraordinaria e celebra uns encontros de embarcacións en localidades como Brest ou Lorient ou o noso lugar co que está hermanado Viveiro desde hai anos, esta cidade de Bretoa, non me ven agora o nome a cabeza, vos, Lannion, vale? Con estas cidades bretoas, onde aí o movimento da cultura marítima é tan potente que celebran festas de cultura marítima onde acude tanta xente, por poñervos así un equivalente, como o noso Resurrection Fest. Bueno, e de momento isto é todo, non vos quero tampouco aburrir nin mazar. No coloquio, se tedes algunha curiosidade, ou despois, se queredes,
como din os lelitiers, adquirir la droga en el quiosco del fondo, pois eu ensino-vos encantado a revista, exemplares da revista. Temos non moitos minutos para un pequeno debate e os tres están disponibles para contestar as vosas preocupacións, as vosas dúbidas. Temos xa unha pregunta por aí e... Bueno, eu son Paco, teño de Burela, vino na prensa que presentaba isto, e teño escrito acerca desto, teño limpiado moitas playas, en Cerro, en Xove, en Burela, e é un tema moi preocupante. Pero parece que non é tan preocupante, porque a asistencia do público aquí, de verdade, é un pouco frustrante de todo, non? Casi son máis os coloquiantes que o público, non? A verdade que para 15.000 habitantes que ten Viveiro, parece isto un pouco, non sei onde está o problema. Pero, bueno, dito isto, eu vou contar a miña experiencia de que a veces te metes en cousas e despois tes problemas. Tes problemas que a xente. Eu, por exemplo, gostaba moito pisar os portos e tal, e en Burela casi paseo todos os días por o porto. E comprobei que había pilas tiradas por aí no porto, pero ademais decenas de pilas tiradas por aí. E digo, joder, non habrá un contenedor por aí de pilas, mira que contaminan as pilas, Bueno, pues non é un puto contenedor. Mandei unha nota de prensa, porque hai que además fixe unha prueba. Dei 30 pilas que había ali unha vez un día e puxenas encima do bidón. Para mirar a ver se alguén se dignaba a pillarlas e recollerlas. Porque os mariñeiros fan unha función, bueno, non completa de todo. Traenas do mar, pero deixanas ali un kilocito porque non hai onde tirarlas, non hai unha recollida de servicios. Bien. Paso dali un mes, pasei días e días, un mes, levei a cámara, saquei a fotografía, mandei a prensa, falei co alcalde, falei ca concejala de Medio Ambiente de Burela, que os conozco, son amigos. É unha competencia do capitán, o porto é unha competencia do capitán. Ni nota de prensa, ni nada. A solución que estou facendo agora, recollendo as pilas, e levándolas a capitanía e deixándolas diante da porta. Porque é que outra cousa non se pode facer. Pero é que ademais, ali enfrente a fábrica de Xeo, hai ali plásticos, tiraron as espiniñas e tal, que sería fácilmente recollibles. E hai un señor que se dedica a eso. Empecé a indagar, falei ca policía do porto, empecé a... non te metas en jaleos, o paisano que se dedica a limpieza xa empezou a amenazar, e dixen, isto é imposible. Feita esta reflexión, eu penso que, bueno, a mí o do 2020 que desaparecen as bolsas non me vale. Hai un continente de plástico aí no Pacífico, e o sabemos todo. Non só no Pacífico, Teno aquí delante. A 30 millas de Burela temos unha illa de plástico. De acordo, pero non das Sigue. que ten o do Pacífico. Eu estuve nesa illa de plástico. Para mí é un problema grandísimo. Para mí. E na medida que eu poida, a ver, incluso a concejala de Medio Ambiente de Burela dixen, preparache unha charla que xa escribín acerca desto e tal, dou unha charla, o que queiras, pero joder, facede algo. Eu penso que as administracións, a ciudadanía, sin lugar a dúdas, son os principales protagonistas do tema. Pero as administracións non me vale. Non me vale con esta charla tampouco. Non me vale que no ano 2020, porque, joder, estade falando o que dixeche ti. Eu que son con 63 anos, eu acordome perfectamente de ir ali eu nací en Galdo, ainda que vivo en Burela hai 40 anos, nací en Galdo. E joder, ali perdón por os tacos, porque é que me indigna o tema, non? Na casa de Laio, pois, aceite a granel, xudías a granel, garbanzos a granel, chocolate a granel, e non había ningún problema. É fácil a solución. Volvamos aos anos 60, aos anos 50. Non é tan complicado. Pero eu, despois tamén, daría unha volta de torca ao tema. É que as campañas que se fan non teñen eco na ciudadanía. Hai que ir a donde se consume realmente plástico. Supermercados. Aí hai que estar ali diante deles, cando saia a xente con bolsas e bolsas de plástico, facer algo, facer unha demostración que os plásticos, os microplásticos xa están nos peixes, o exemplo que dixeche ti dos plásticos na area, eu iso fixe nun metro cuadrado, filtrei e tal igual, e o plástico que queda ali arriba é la hostia, é la hostia.
Entonces, aí, nos supermercados, había que facer campañas, pero agresivas. A ver, déxame ver a bolsa, a ver, mira, xa temos aquí peixes con microplásticos dentro, vamos a comer plástico. De feito, eu xa, en algunha reportaxe que vin, que facían un grupo de xente con reportaxe, fixaron ese análisis da orina aos periodistas e os tres daban microplásticos na orina. O sea, que xa temos dentro. E non somos capaces de facer depois farmacias. Vas buscar unha aspirina e danche unha bolsa. Pero por Dios. Entonces, hai uns sitios moi concretos que se consume plástico nas panaderías. Digo a panadería, oye, canto se leva? Además, regalouche a bolsa antigua de tela. Oye, canto se utilizamos a bolsa de tela? 3, me dice. E todo Dios, para un chusco, unha bolsa de plástico. Entón, eu iría dirixido a esos lugares. Aí a presencia ten que ser agresiva e decir, oye, xa está ben, xa está ben. Bueno, voulle contestar eu. Non. Voulle contestar, voulle dar a miña opinión de... Non sei, eu agradezco que usted veña e dé a súa opinión. Eu a usted conozco, teño visto. En Burela sabe que traballamos moito, sabe os problemas que tuvemos co patrón maior da cofradía de Burela, é un sinvergüenza, digo a cara. Como eu digo a outros políticos, eu non me... Como teño facilidade de que gústame ler, gústame demostrar e gústame mostrar os problemas. Para min é un honor estar con Emilio Insao, que hai moito tempo que leín cousas dele, é un honor, non? Usted dice ser máis agresivos. Eu vou dicir que non. E vou explicar por qué. Usted non. A xente que consume plástico consumeo porque ela quere. Hai moitas formas de actuar, non? Esa non sería a forma axeitada porque lle pasará como me pasou a min cando fixen o vídeo da playa de Covas, que tantos insultos recibín, porque sí, recibín moitos insultos e ameazas, que quen era eu? Bueno, pois, vale, sí, eu traballo de mecánico en Alcoa, son ingeniero, outra cousa que eu traballe no que eu queira traballar, e, bueno, fago cousas. Tamén estudio escenografía, e eu sei como, por xente, como a Emilio, estudiosos dos povos, como era a ría de Viveiro hai 100 anos e como é agora. Entón, claro, cando explicas o que está pasando, pois, como a xente lle incomoda que increpes, porque a mí pásame a veces que vas comprar e dices, pero por que das unha bolsa de plástico? A xente síntese incomodada porque sabe que está facendo algo malo. O do vídeo de Covas foi igual, é que incomodouse a xente porque non buscaba unha sociedade, unha situación sostible, buscaba algo que tapara, non? Non temos que afondar en esas movilizacións. O que dice dos supermercados xa o fixemos moitos, non sei cal é a palabra para expresar, non moitos... Estando aquí, como estamos nun teatro, é teatro, non? De facer exemplos claros de que estamos facendo mal. O tema é educar. O que dice de non contar cas autoridades, é moi complicado, Pense que, por exemplo, o exemplo que usted pon, o Porto de Burela está Portos de Galicia, Capitanía Marítima, o Concello, poñer a toda esa xente de acordo, bueno, a cofradía, claro, que son os que mandan, eses son el llanero solitario, esas cosas, non, pero é moi difícil poñer a toda esa xente de acordo. É moi difícil, porque uns ten un despacho nun lado, outros ten un despacho no outro lado, e ten unhas preocupacións que non son esas. Eu recomendaría que non entre nunca en conflicto como entrei eu. A mí caeu o pelo e tuve as miñas depresións. Eu recomendaría que eso non o faga. Delle unha volta de torca, siga con ese pensamento que ten, siga sempre adiante. Pero delle unha volta de torca e como pode facer máis dano? Por exemplo, cos libros, con documentos como íbamos poñer unhos documentales que fixen, o último documental que fixen, podelo buscar en internet, chamase White Waves, estás emitindo nos vuelos en Iberia, de todo o mundo. Vamos a afondar máis, vamos mostrar o problema e mostrar unha solución. Usted dice que os culpables son os supermercados. Eu digo que non. No noso país os culpables tenen un nombre. E sempre digo, o nombre é Ecoembes.
unha sociedade anónima sin ánimo de lucro. É a única sociedade anónima sin ánimo de lucro que existe no noso país. Iso é unha trampa creada por unhos políticos naquel momento. Non quero nombrar políticos nin partidos. No momento en que o control da basura ou o control de calquera outro produto está nas mans de quen xo venden a súa reutilización, iso non, eles sempre van buscar o seu proveito para os propios produtores. Se a mí me sale máis barato facer unha botella nova que reciclala, está vendo ya a China, ou vendo ya, que agora non se pode, porque non sei se dan conta de isto, de que unhas noticias que saíron hai pouco, que China deixará de comprar a nosa basura. Non contaron toda a verdade. A verdade é que ten tanta basura que xa non a queren. Nos fixamos un documental en Ghana donde a basura de Ecoembes se vende como materia prima renovable. Todo isto que ven aquí non se pode vender. A Unión Europea proíbe vender os residuos humanos. Bueno, o lixo está prohibido vendelo, pero chamanlle materia prima renovable. E así poden vendelo. Nós estuvemos dentro de barcos grabando eso. Eu recomendo, é a miña postura, cabrearse está ben. Hai que cabrearse, porque unha vida así moi llana a veces é aburrida, non é triste, non? Hai que subir a veces unha montaña, hai que baixar na bicicleta rápido, eso hai que facelo. Pero sexamos prácticos. O que está facendo de levar as pilas á capitanía gustoume. Eu eso fixo nunha vez que había un váter, estaba na playa. Era un váter antigo, non había forma de sacalo. Entón organizamos unha limpieza, sacamos todo o lixo, sacáramos 36 toneladas de basura. 36 toneladas de basura. O váter leveillo ao ayuntamiento e deixeillo ali na porta. Para que viran que é que non axudaran en nada, non? Esas son as medidas que temos que utilizar, non? Pero non enfadarse. Eu penso que gánase moito máis educando, promovendo unha conciencia, promovendo que a xente lea, que a xente se interese por, está mal decirlo, por esta merda. Pero temos que generar un contido que faga interesante este tema. Somos poucos hoxe aquí, é certo. Outras veces teño falado delante de 1000 personas. A min é tan emocionante falar para este público que está aquí aguantando a nosa chapa como para 1000 personas. O que temos é que nos generar esa motivación que ustedes digan, coño, pues podemos facer algo. Porque pensen unha cousa, ustedes van falar os seus, o boca a boca, que Emilio ben falou, é moi importante. Por eso facemos os vídeos. Claro, hoxe en día faz un vídeo en internet cos seguidores que desgraciadamente ou afortunadamente teño, pois sí que se convirte en viral. E sempre vas ter xente que te apoie e xente que che de caña. Hai que asumir as duras e as maduras, non? Pero sempre que se faga algo, sempre ter un fondo que o justifique todo. Entonces, eu recoméndolle que siga, e se quere que vayamos a Burela, non me invite cando seña a Feria do Bonito, porque estou vetado, xa yo digo, pero facemos algo. Pero non se cabre, porque o único que vai conseguir é amargar a súa vida. O seu traballo é moito máis importante que chegar a amargarse. É o meu consello. E se queredes preguntarme algo de plásticos ou esas cousas. Temos 5 minutos e non sei se Gabi quere decir algo sobre isto mesmo ou se queredes algunha outra pregunta. Creo que sí, Gabi. Quería solo añadir que, decir o meu dilema que es eso, a educación ambiental y eso de escandalizarse por las problemáticas, como ven introduces, que Óscar, ti te queres concentrar aos nenos, que xa te olvides dos grandes, porque non hai con quen tratar, ali non vamos a cambiar nada. Quero insistir en que sí que seguimos tamén dedicándonos a escandalizarnos y
concienciar aos grandes, que esperar polas novas... Perdón que te interrumpa, non me refiro ao tema dos grandes, non, refírome sempre o sistema de consumo establecido por o sistema capitalista, que hai que decirlo, actual. Eu non teño fillos, teño cans, é o que digo sempre. Entón, bueno, teño máis liberdade, non? Pero unha xente que ten que pagar unha hipoteca, que ten que criar a dos fillos con as dificultades que o noso país, os nosos políticos nos puxeron, que están aí todo o que hai, é moi difícil, non? Entonces, eles o que tenen que buscar é un método rápido para poder levar a súa vida adiante. Isto é un método rápido. Ir a un supermercado a granel ou a un mercado, cando é o mercado de Viveiro, por certo, que non o sei. O xoves, verdad? Que en Ribadeo era o mércores. É moi complicado, non tes tempo, porque tens que traballar nunha fábrica, traballar nunha oficina, traballar, para poder salir, ir buscar os nenos ao colexio, para facer o que ben chaman a conciliación familiar, non? É moi complicado. Este é o problema. O problema de restamos momentos de vida por o noso sistema e paga isto. Isto é o que paga. Pero van a pagar as futuras generacións. Por eso eu sempre digo os grandes... Moitas veces na educación ambiental, na concienciación, se fala en plan que cos adultos xa non faz nada, é que aí non vas a cambiar nada e vaste enfadar, vaste amargar e logo non sacas nada. Hai que traballar coas novas xeracións e tal. Ali eu desesperame un pouco porque non é xusto deixar eso ás futuras xeracións, non é xusto porque non foron os que crearon ese problema e aparte non é práctico porque se esperamos a que as novas xeracións o imposible que me lo imagino, pero si eles un día ocurre si es unha solución, xa vai ser tarde, porque o problema está agravando cada minuto e temos que buscar unha medida que non a teño, pero como chegar aos que están ahora mesmo en actividade, aos que compramos esta caca, como conseguir a corto plazo que cambiamos o sistema. Emilio antes, cando falou de como distribuían a súa revista, eu conozco a Federación conozco porque fixen cousas, conozco varios vocais e encántame moito navegar, a navegación tradicional para min é algo que me apaixona. El como dixo, como mostrou a forma da distribución, el fixo unha metáfora moi boa, que podes ir a calquer quiosco, vas a topar revistas do corazón, vas a topar revistas deportivas. Nós, como consumidores, temos que buscar esa proximidade, ese algo que faga que consumamos con un criterio, É increíble, ver unha revista así é increíble, pero tamén non fai máis increíble que non poidas comprar en calquera sitio. Faina que a valores máis. Nós non valoramos o que consumimos. Ese é o problema. Quería... Sí. Acabas de comentar que, es decir, acabas de hacer la exposición no sentido de que vedes moi difícil, porque a xente é moi difícil que cambien estas dinámicas. Eu non sou de vosotros, eu creo que simplemente son resultados. É unha cuestión de voluntad, todo de voluntad por parte das institucións. E temos un exemplo moi claro, igual non é o máis adecuado para aquí, pero non hai moitos anos ninguén se enteraba. Estos dos contenedores amarillo, amarelo, verde, azul, isto non existía. Mellor, pode ser muchísimo mellor, pero sí se está haciendo una separación. Por suposto que melloremos será indiscutible. Fai pouco tempo que se está facendo unha propaganda de museo, que se
aí tamén hai moito que mellorar. Por exemplo, temos agora o exemplo das bolsas de plástico, que estás empezando a cobrar algo, creo que nas tendas están dicindo, se me veño falado, que houve unha distribución importante. O que pasa que non, en outras tendas síguese dando as bolsas de plástico sin barbaridade. Iso é o problema. O seguinte paso será por poñer buscar unha forma, un método coercitivo, non? Unhas multas ou cosas desas. Pero, bueno, que se pode facer, o que pasa que si é certo que vai todo un milenio, é dicir, todo mucho máis rápido e por falta de que e porque as institucións están bien integradas, non? Sí, bueno, eu sinto se me expresei mal, porque eu estou sempre a favor do que é a separación de residuos. De feito, fixen moitas campañas, non? Moitas campañas a prol do bo uso de por que separar, non? Unha das campañas que fixemos foi en Sogama. Todo o mundo fala mal de Sogama. Eu quixen conocer como funcionaba esa planta en directo. Cando vin aquilo parecía Matrix, aquilo era terrible. Pero cando me dan os datos e me dicen que Galicia xenera 800.000 toneladas de lixo ano e que é unha planta que só está preparada para 350.000, 400.000 toneladas, aquí algo falla. Hai un exceso, hai un consumo elevadísimo e xenérase moito máis residuo que non podemos procesar. O tema das bolsas de plástico, personalmente, teño cámaras delante, vou dicir, é unha patraña. É unha patraña. Porque usted vai comprar ao supermercado e oblíganlle a utilizar un guante para coller unha naranxa. Oblíganlle a separar os pimentos, non os poden meter nunha bolsa. Vanlle dar a carne envasada e vanlle dar unha caixa de polistileno con un filo por encima. Esa caixa de polistileno non se pode reciclar, é irreciclable. Eso naide o sabe. Naide o sabe, sí se sabe. Leva o número 7 por debaixo, fíjense que leva o número 7. Entón, claro, entonces, bueno, viñemos falar, é que claro, podemos falar moitísimo, non quero agobiar nin parecer non quero, non é, estamos máis xente, que hai moitas formas de actuar, sí, débese facer algo empezar a nivel local. Eu sempre digo que o principal desto é fomentar, como fai con esta revista, o valor do propio, o consumo local, non? Non se trata de volver a coller un cesto ou unha leiteira, trátase de darlle valor ao noso, e evitar, xa non só o consumo de plástico, senón o huella de carbono, hai moitos factores que influyen na contaminación. Hoxe viñamos a falar de plástico. Eu creo que se debe mellorar moito, e pódese mellorar, pero a xente está lle dando importancia a unha cousa que son as bolsas de plástico, e iso é mínimo con todo o que ven aquí. Lamentablemente avísannos de que hai uns horarios, tócame o papel feo de interrumpir, de comunicarvos que chegou ao final este acto. Comprometémonos a repetilo e melloralo. Non sabemos agora cando, pero sí que o faremos. Agradecervos a asistencia ao mesmo e ao que queda de Vivemar. Creo que o Concello de Viveiro apostou moi seriamente por estas xornadas, que estas xornadas están dando moito froito e máis nada. Darlle as gracias a Emilio, darlle as gracias a Óscar, darlle as gracias a Gabi polo esforzo de estar aquí, de enfrentarse a falar de algo que saben, que coñecen, pero por poñer o caso de Emilio ás 3:30 da tarde estaba traballando, hubo que collelo e traelo aquí a toda mecha. Gabi exactamente o mesmo, Óscar non sei exactamente o horario de loxe, pero seguramente moi semellante, e non cobran por isto, e quero tamén facer unha manifestación pública deso. Gracias por estar aquí, non importa a cantidade, o que importa é a calidade, e a calidade evidentemente é moi boa. Gracias.